Cada día é máis habitual este tipo de ciberdelincuencia. Coñécese polo método do romance scam. En este caso, a vítima foi unha veciña da Pobra, a que lle estafaron uns 4.800 euros. Os feitos investigados pola Garda Civil remontanse hai un ano aproximadamente, canto a vítima se personou no posto da Garda Civil da Pobra para presentar a correspondente denuncia. O parecer fora enganada por unha persoa que coñecera a través dunha rede social, pasándose por un militar estadounidense que estaba destinado en Cabul. En varias ocasións solicitou a entrega de diversas cantidades de diñeiro para o pago de taxas, problemas de liquidez e mesmo para mercar un billete de avión para poder vir a España a coñecela. Todo falso. A investigación realizada polos axentes especializados neste tipo de delitos do Instituto Armado permitiu localizar en Barcelona a persoa que estaba realizando esta estafa. Trátase dunha muller que a través dun perfil falso realizou o engano. Na investigación os axentes mesmo puideron constatar tamén como chegara a comprar criptomoedas para dificultar e entorpecer a labor policial. Está acusada dun delito de estafa. As dilixencias realizadas pola Garda Civil xa lle foron remitidas ao xulgado de Ribeira, que é quen instruiu o caso.